O escritor Manuel Osada presentará no Pazo de Goiáns a súa última novela La sombra de Carmen. Trátase da segunda entrega desta historia ambientada en Boiro tras a publicación del Banco de Carmen, que dará resposta a moitas das intrigas que permanecen nos lectores. A segunda entrega do libro e do thriller El Banco de Carmen, que tuvo un importante éxito, ante a duda consultas e cuestións que lle quedaban aos lectores, pois hubo que facer unha segunda entrega. Penso que esta segunda entrega vai contestar todas as dúbidas que poida ter todos os lectores e penso que vai abrir un debate moral con respecto ao final, non? Penso que quedou unha boa obra que vai abrir debates. O acto de presentación terá lugar este venres ás 8 da tarde no Pazo de Goiáns. Primeira xa presentamos aquí tamén no Concello de Boiro e agora, estamos entusiasmados de poder anunciar esta presentación da segunda parte. A presentación será o vindeiro día 29 de maio ás 8 horas no Pazo de Goiáns. Esperamos animarvos a vir á presentación e a intentar desgranar pouquiñas cousas, porque hai que ler o libro desta segunda parte do Banco de Carmen, que ademais, entendo que estará da mesma maneira que o primeiro, ambientado no noso concello e con persoeiros tamén do noso entorno.